Bueno, moi boa tarde a todas a todos. Antes de máis, como non podía ser de outro xeito, agradecer a vosa presenza nesta presentación do libro de Suso Lantes, organizado por a Biblioteca Pública de Verín, e que será, ademais, a primeira dunha chea de actividades dentro do que quixemos denominar esta Semana das Letras. A Concelleira de Cultura hoxe non pode estar presente por cuestións persoais, pero sí que quixo, no deseño desta completa programación das letras, facer un exercicio de posta en valor do noso idioma e, ademais, vinculalo a todas as artes, a filoloxía, a música, o teatro, a danza, etc. Ben é certo que cando un asume responsabilidades como as que eu teño neste momento, pois ás veces ten a certa obriga de ir a determinados actos. Pola contra, outras veces, como este caso, é un gusto enorme estar acompañando a Suso Lantes nesta mesa. Suso non precisa tampouco de grandes presentacións, pois é unha persoa tremendamente coñecida. En Verín atopamos diferentes xeracións de pais e fillos, de nais e fillas nas que Suso foi o seu profesor. E eu, aparte de ter sido o meu profesor, teño a inmensa sorte de coñecelo tamén desde un plano persoal e político, no que é un exemplo. Creo que vou recordar, e eu sempre digo que tamén é vou agradecer, é Suso en momentos políticos complicados, e, polo tanto, sempre que hai momentos políticos complicados tamén son momentos persoais complicados, pois sempre estivo, non? No meu caso concreto, foi unha das persoas que apostou por mí nun momento no que non era tan fácil facelo, así que dende aquí o meu agradecemento polo seu traballo ao longo destes anos e tamén por o seu acompañamento. Desde un punto de vista estritamente biográfico, Suso nace no ano 1953 e despois de estudar o bacharelato continúa os seus estudios de filoloxía en Santiago de Compostela. Licenciouse en filoloxía hispánica no ano 79 e, posteriormente, no ano 80 en galego-portugués. Doutorouse en filoloxía galega no ano 1994 coa tese As subordinadas substantivas nexuais en galego. Daí, bueno, pois, dá boa mostra do grande amor que ten por a nosa lingua. Exerceu a docencia no Instituto Xesús Taboada Chivite dende o curso 81-82 ata o 2012-2013, ademais de xeito continuado, e dende o curso 99-2000, pois compatibilizou o ensino no Taboada Chivite coas aulas na Facultade de Ciencias de Educación do campus de Ourense. Hoxe preséntanos este libro, Os apelidos do Concello de Verín, que recolle un estudo filolóxico de máis de 1000 apelidos de Verín e da súa comarca, unha obra coa que quere aportar datos sobre a historia persoal, familiar e social de cada un dos apelidos analizados. Un traballo que, ademais, queremos agradecer especialmente dende o Concello de Verín, pois alén do carácter divulgativo que ten, afonda naquilo que tamén nos construe como pobo. Así que, pola miña parte, nada máis, moitas grazas, e deixo a palabra a Abelardo Rúa, que é o editor do libro. Exactamente o editor non, eu son o impresor, o editor realmente é Suso Lantes. E quero me acordar agora da miña vocación un pouquiño de impresor, que foi unha vocación tardía, e a quen eu teño que agradecer moito. Hai moitos personaxes que están hoxe aquí. Foi a Asociación Cultural Monterrey, nos anos 90, que editaba unha revista a tempo en a que eu me introducín, bueno, con Caneiro, con Alberte, con Rosa, con Suso e con moita máis xente que está aquí, e me deron a posibilidade naquele momento de sacar un suplemento xuvenil dentro da revista, e entonces foi como eu empecé un pouco como autodidacta a diseñar. Eso me levou ao cabo dunhos anos pois a decidir pois montar unha imprenta no seu momento, unha imprenta digital, non? E entón, agora o que vou falar simplemente un pouco da historia do que é o libro, moi breve. Xa desde moi antigo, a orixe da escrita remontase a, bueno, hai moitos miles de anos, donde as figuras e as imaxes son o inicio do traslado ao mundo real dunha representación simbólica. Primeiro a través de símbolos e despois xa do alfabeto, nun momento moi posterior. Primeiro eran as táboas de madeira ou de cerámica, é dicir, materiais ríxidos, que son os primeiros soportes de letra escrita. Actualmente, non sempre foi así, vivimos un pouco no mundo do rectángulo, non? As casas, as portas, as ventás, o móvil, os libros, non? É dicir, todo ten unha forma rectangular.
pero non sempre foi así. O avance do tempo e da historia vai un pouco parello o avance da escrita e o seu soporte, que foi o libro. Primeiro foi o papiro, que foron as primeiras follas flexibles, que era un rollo de papiro, podía conter tanto unha traxedia griega como unhas leis ou como calquer outro contido, non? Fabricábase principalmente en Egipto, e debido a que Ptolomeo, que desde Alexandría quixo boicotear a outras cidades que podían competir, pois hubo que buscar outras alternativas, e dai surdiu o pergamiño. O pergamiño, como saben, empezou en Pérgamo, na cidade de Pérgamo, en Turquía, e basicamente é coiro de animais que se trataba e logo se poñía sobre bastidores para poder escribir sobre él. Na época medieval, o pergamiño utilizouse moito para, aquí en Galicia, nuns documentos que se chamaban tombos, en Portugal memorias, que basicamente, é o mesmo que os cartulers en Francia, en Castela chamabanlle becerros, non? Pero basicamente era o mesmo, era pergamino de animais, e utilizábase sobre todo a igrexa e a nobreza para registrar, para inventariar os seus bens, non? É dicir, o papel, sin embargo, chegou moi tarde a Europa, pero xa era coñecido en China desde hai uns 2000 anos. O que pasa que hasta que os árabes o popularizaron en Europa hasta o século XI, utilizábanse outros, o pergamino, que evidentemente era máis caro e menos útil ou máis difícil traballar con ele. Ca entrada do papel en Europa, no 1450 produce outro acontecemento importante, que foi que Gutenberg inventou a imprenta, que foi o método para poder reproducir escritos en cantidad, non? É dicir, non a mao como se facía hasta ese momento. Era un método mecánico que estaba destinado a reproducir textos e imaxes sobre papel, basicamente sobre papel, tamén se podía facer sobre outros materiais flexibles. E na súa forma clásica, basicamente era a tinta, que tiña un componente de aceite, eran oleosos, e se utilizaban tipos, para que sepande, son as letras, símbolos e tal, igual que nas máquinas de escribir, é dicir, por presión imprimían a tinta sobre o papel. Logo os métodos de impresión foron evolucionando, surdiu a flexografía, que a flexografía é unha evolución da tipografía, pero en vez de ser tipos rígidos xa era como cauchos, que é máis flexibles. A serigrafía, que basicamente é unha pantalla de tela, que o que se fai é mediante un barniz tapas, non se fai porosa, só se deixa pasar a través de onde se quere imprimir, non? É dicir, esa é a serigrafía. Posteriormente veu a fotolitografía, que era impresionar sobre planchas, sobre todo metálicas, impresionar para logo pasar eso ao papel. E da evolución da flexografía, da fotolitografía, surgiu a impresión offset, que era o que introduciu foi un método máis, é dicir, pasaba da plancha metálica a unhas planchas flexibles de caucho e logo esas directamente ao papel, é dicir, unha impresión indirecta, non? O offset sí que foi principalmente a impresión do século XX, xunto ca tipografía, e foi a que permitiu sacar grandes cantidades a baixo costo, non? É dicir, porque pero xa no século XXI, a finales do século XX, que foi cando eu no 98 montei a miña imprenta, que precisamente chamei inicialmente imprenta digital porque era unha novidade, cambiaron os métodos. A impresión digital non é que sea diferente das outras, a única diferencia é que utiliza que a evolución do ordenador empezou a mellorar os usos do offset e de outras cousas e a baratalos, non? Teño unha curiosidade que me gusta recordala. A miña imprenta foi a segunda imprenta digital que se montou en Galicia, e agora mesmo é a máis antiga porque a outra, pois, por na crisis do 2008 tuvo que pechar, non? É dicir, entonces, curiosamente, teño a imprenta digital máis antiga de Galiza, non? E vou a terminar, pois, recordando as teorías de McLuhan, que a súa galaxia Gutenberg foron superadas por a galaxia Internet, e seguramente pois virán detrás ahora mesmo no século XXI é todo impresión digital, non?
Supoño que co tempo os métodos van cambiando, o mellor as tiradas son máis cortas, utilízase máis formatos digitales. No caso do libro tamén hai o libro digital, inda que non causa o placer nin o romanticismo de un libro en papel, pero é evidente que vai ocupar o seu espacio tamén, non? E pouco máis. Os paleontólogos certifican que da información aportada por os fósiles se deduce que hai medio millón de anos que o ser humano xa ten capacidade de falar, e a escrita non foi máis que un paso decisivo para a evolución da humanidade, para a transmisión do coñecemento. E con eso quero agradecerlle a Suso que nos encargase o deseño e impresión deste libro, que o fixo, basicamente a maquetación fixo a miña diseñadora gráfica, Andrea, que é moi cuidadosa traballando, sabe a xente que ten feito diseños con ela, porque o traballo máis bonito que podemos facer nunha imprenta pois é precisamente un libro, máis que un cartel, que un folleto, que calquera outra cousa. E sin encima que en Moncarga pois é un amigo, pois non teño máis que estarlle agradecido a Suso. Boas tardes a todas e a todos e moitas grazas pola vosa presencia. Grazas, Diego, polas teus palabras, e grazas, Abelardo, tamén polas teus palabras, polo teu traballo. Eu vou facer unha exposición en 4 momentos que considero importantes. En primeiro lugar, unha introducción á onomástica. En segundo lugar, falarei de cuestións ortográficas e fonéticas que afectan os apelidos, cousas tamén realmente moi interesantes e pouco coñecidas. En terceiro lugar, falarei do conxunto dos substratos ou estratos que conformaron o idioma galego, e tamén a ter en conta aí as aportacións que de aí se derivan pros apelidos. E por último, a aportación que desde as linguas de España se fai os apelidos galegos. Esta é unha cuestión que tamén me poño no libro ao final, porque teñense feito encuestas nas facultades de filoloxía, non se sabe que lingua se fala en España. Sería un abandono a nivel institucional enorme. Cando se fala de España, España ten territorios en África, polo tanto hai que ter en conta iso, e cando se pregunta cantas linguas se fala en España, o máximo que se fala son de 5 ou 6, pero son 10. Cando haxa algún conflito, eu abordarei como pode ser o caso do galego-portugués, se é unha lingua ou son dúas, ou o que está pasando agora co catalán, se é unha lingua ou son 3. Falaremos desa cuestión, pero sempre desde o punto de vista de cal é a aportación que desas linguas veñen os apelidos galegos. Empezo pola unha introducción á onomástica. Hai que vincular a onomástica ás linguas neolatinas, ás linguas romances. É dicir, non se pode... Hai un perigo que ademais a veces aparece nos libros, é que a estrutura do nome romano era un praenomen, un nomen e un cognomen, que coincide con nosos, non? O sea, coincide con o noso nome, o apelido e apelido. Pero non ten nada que ver. O que é os nosos apelidos, o mundo da nosa onomástica, é unha construcción totalmente romance. É dicir, aquí partese de cero, e, se fora unha cuestión de ver, por exemplo, no século IX, dos nomes que tiveron unha continuidade na posterioridade, só aparecen 2. Pero é menos, que dan os apelidos Pérez e Méndez. Esta ten que ser a perspectiva de que é algo que se crea socialmente. E por que xorde? Porque xorde os apelidos. Por que xorde? Pois é unha necesidade social, porque había que distinguir, singularizar as persoas. É dicir, desde o punto de vista social era intolerable, tendo en conta o panorama de que había moi pouquiños nomes, o conxunto dos nomes que se usaban eran moi pouquiños. Entón, se o pai se chamaba Meno, o fillo se chamaba Meno, se o pai se chamaba Pero, o fillo Pero, o avó Xoán, o neto Xoán,
que a boa tareixa, a neta tareixa. Isto obrigou, evidentemente, a empezar a buscar solucións ao problema, non? E as solucións foron, evidentemente, pouquinho a pouco. Ao remate da introducción vou-vos dar os nomes e apelidos dos trovadores galegos medievais, porque aí xa se registran, evidentemente, 3 niveis, non? Porque foi unha construcción lenta, non? Moi lenta. Ben, como a que acudiu o sistema social? Bueno, especialmente, non? O sistema lingüístico, pois acudiu a 3 recursos. O nome, que chamamos antropónimo, é dicir, que en xeral, e ademais hai moitísima uniformidade na Península Ibérica. Na Península Ibérica foi xenérico coa preposición de, non? Xoán de Pero, Xoán de Nuno. O que, é dicir, iso foi a primeira característica. E logo, despois falo tamén desenvolveuse un sufixo, non? A partir dun sufixo ici, desenvolveuse un sufixo. Outro recurso foi o topónimo, porque, claro, era moi fácil, non? Pois o Xoán de Feces ou Lois de Mendín ou non Francisco de Berín e tal, non? E, por último, os de lexicais apelativos, é dicir, o nome común do que se daban características físicas, morais, alcumes, profesionais, de todo tipo. Os primeiros probablemente fosen, Mencía Abadesa, non? É dicir, na documentación, claro, sempre aparecen acompañados do cargo, non? Hai unha lenda a propósito desto que dicía que se os frades non podían ter apelidos. É dicir, bueno, esa foi unha necesidade da linguaxe administrativa, porque o abade tiña que identificarse, non? Claro, entón era nome e abade ou nome e abadesa, pero polos demais non hai nada riguroso de que non poidesen ter apelido. Ainda que, evidentemente, os apelidos como tal, como os consideramos hoxe, probablemente tardaron moitos séculos en existir. Pero, bueno, ao longo da Idade Media vaise conformando esta teoría. E, como vos dicía, hai unha certa uniformidade na Península Ibérica que contrasta con o que sucede en Italia, onde, por exemplo, é moi abundante coa preposición di, ou en Francia, que non, porque estes países non utilizaron sufixos, bueno, estas linguas, non? Mentre que na Península Ibérica, por poñer un exemplo, o catalán Llopis, o galego López, o español López, o portugués López, utilizamos unha. Este sufixo ici, que, bueno, pasou por moitos avatares, se vedes documentos, terminado en it, terminado en iz e tal, generalizouse de tal maneira que prácticamente quedou como único. Aínda que hai algunhas excepcións, non? Temos o apelido Díaz, o español ten Muñoz e Muñiz, e o galego ten casos como Vieites, non? Martíns, Martís, Monís, é dicir, a veces hai outros fixos, pero o que realmente se conservou dun xeito prodixioso foi o sufixo ez. Por ver que pasa nas linguas xermánicas e nas eslavas, sobre todo das eslavas, porque hai unha aportación moi interesante. Bueno, nas xermánicas, por exemplo, citou a MacLuhan, e MacLuhan este apelido leva 2 mayúsculas, a inicial en Luhan, porque Mac é unha palabra gaélica que significa fillo de, e concibes aínda como un prefixo, non? Pero o inglés abusou moito tamén do sufixo son, non? Ferguson, Johnson, é constante. E tamén ten casos o inglés bueno, neste caso do francés fil, porque, bueno, houve unha época en que o francés prácticamente chegou a ser case un idioma das Illas Británicas, e de aí quedou o Fitzgerald, o sea, que sería o fillo de Gerald. Nas linguas xermánicas do norte son perfectamente identificables con os sufixos sen e son. Andersen, Larsen ou Larsson, é dicir, pero é que no caso do finlandés creo que é unha cuestión
que a mensa maioría dos apelidos levan ese sufixo. E nas linguas eslavas, o que vos comentaba, é nos interesante porque teñen variación de xénero. Se collemos o apelido máis usado en Rusia, que é o derivado de Iván, non? Ivanov, o feminino Ivanova. O sea, funcionan, bueno, védolos polas tenistas, non? Pavlov, pero Tereskova. É dicir, no caso do galego, houbo momentos históricos en que parece que quixo facer o apelido feminino, e hai documentación, por exemplo, de un Xoao Centeno e unha Tareixa Centea, dun Adolfo Trigo e dunha Mencía Triga. É dicir, foi unha cousa, un intento, pero eso non chegou a triunfar, e evidentemente aquí non temos esa variación de xénero, non? Bueno, dicirvos que o feito de que nós teñamos dous apelidos en toda Europa é admirado, O sea, é unha das cousas que temos os españois e outros, non? Portugueses que admiran en toda Europa. Neste momento, en Chequia, o movimento feminista está reivindicando o uso do apelido da muller, non? E no caso de Rusia tamén hai outra do ruso, hai outra cuestión moi curiosa, é que o primeiro apelido fórmase a partir do nome do pai. É dicir, por exemplo, no caso de Putin, o nome do pai de Putin era Vladimir. Bueno, Putin tamén, non? Vladimir. Pero o apelido, non? Putin é Vladimir Vladimirov Putin, non? Vladimirovich Putin. E a muller e a nai de Putin era Putina. O sea, Putina a muller, Putina a nai, non? Con a variación de xénero, non? Que vos dicía, non? Facer unha referencia aos poetas medievais, porque nos dan unha idea de como se empeza a engrenar os apelidos, non? Fixen 3 niveis: un, João Pérez de Aboín, Alfonso López de Ballán, Xoán Méndez de Besteiros, de Beriteiros, Xoán García de Guiade, Xoán Aires de Santiago, pero amigo de Sevilla. Bueno, aquí vedes que o primeiro apelido, Pérez, López, Méndez, tende a ser un patronímico, non? E o segundo, un topónimo, precedido da preposición de Aboín, de Ballón, de Beriteiros, de Guillade, de Santiago, de Sevilla. Non vos extrañedes que este trovador sexa de Sevilla, porque eso era bastante, como o romance eran moi parecidos todos, hai trovadores aragoneses, neste caso en sevillano, pero eso era bastante normal, non? Como sabía de Lisboa ou había de Santiago, non? E hai un segundo nivel que solamente aparece o nome completado con apelido e toponímico precedido da preposición de, por exemplo, Martín de Xinzo, Esteban da Guarda, Pero da Ponte, Pero da Ambroa, etc. Xa é, digamos, un nivel inferior ao anterior. E logo hai outro, máis ou menos equivalente a este, pero en vez de ir con un apelido toponímico, vai con un antropónimo, non? Martín Codas, Xoán Núñez, Airas Corpancho, Esteban Coello, Pero Meogo, Martín Moxa, Rei Queimado, Xoán Zurro. Bueno, dixen antropónimo. A maioría destas que citei van con un sobrenome, non? Que é un alcume, non? O caso de Esteban Coello, Airas Corpancho, Corpancho de corpo ancho, non? É dicir, evidentemente, un alcume do señor. O Coello probablemente, o Roi Queimado, probablemente Queimado tamén sexa un alcume, e o Xoán Zorro, probablemente tamén Zorro, sexa un alcume. Bueno, citeivos a Martín Moxa, probablemente aragonés, non? Neste caso. E hai un terceiro nivel en que só aparece o nome, non? Temos casos, poucos casos, pero o caso de Mendiño e de Lopo e os reis, non? Dinís e Sancho, non? Don Dinís e Sancho I. En canto a cuestión cuantitativa, aquí non confundilo con cualitativa, cuantitativamente, é dicir, os apelidos derivados de nomes propios de personas, os antropónimos,
son con moito os máis usados, pero cualitativamente son moi pouquiños, non? Porque probablemente haxa tantos Rodríguez como igual os topónimos todos xuntos. E mentres que os topónimos son moi variados, é dicir, e os de lexicais máis ou menos en proporción similar aos patronímicos. Estamos polo 20-60-20, non? Un 20% de patronímicos, un 60% de topónimos e outro 20% de nomes comuns, non? De lexicais, apelativos ou como lle queramos chamar. Antes de deixar esta introducción, queríamos facer algunha referencia aos nomes máis usuais de homes e mulleres na época medieval, que son referidos aos homes Lourenço, Martiño, Abril, Afonso, Fernando, Diego, Lopo e Antonio, Nuno, Pero, Mendo. Bueno, o de Antonio, comento, esta é a forma propia do galego. É dicir, Antonio é a forma propia do galego. O que pasa é que deixou de usarse, e usouse Antonio e Antón. De feito, tampouco deixa apelido. O apelido Antúnez non deriva tampouco de Antonio, non? E foi un caso curioso, non? Que se deixou de usar, porque ese Antonio é a forma propia do galego. En canto ás mulleres, temos Dominga, Leonor, Francisca, Maior, moi usado, non? Sancha, Mariña, Tereixa e moi revitalizado Mencía, non? Bueno, a orixe de Mencía non se sabe, é un nome que agora se está utilizando moito, hai moitas hipóteses sobre a orixe de Mencía, non? Bueno, e paso ás cuestións ortográficas e fonéticas. Empezo pola ortografía, e a cuestión máis interesante son as aglutinacións do artigo co apelido, non? Bueno, iso pasa en todas as linguas, en todas as culturas, é dicir, aglutinacións cando se xunta e deglutinacións cando se separa. Temos o caso de Acuña, non? Que pode estar separado ou xunto, pero claro, o lóxico era que estivera separado, pero é moi frecuente o apelido Acuña todo xunto, e mesmo cando vai precedido da preposición da Acuña, non? E isto, poñemos exemplos, sucedeu tamén en toponimia, non? Aquí temos o concello de Ríos que venden os ríos, non? O inicial considerouse o artigo, se deglutinouse, separouse, non? É dicir, córtase e fixe o ríos, que logo desapareceu tamén o artigo. E hai un caso dun topónimo en Laza que aínda non se lle ten buscado unha explicación, que é as eiras. Eiras en Laza non pode haber, non? Porque é un territorio de airas, non pode haber eiras. Realmente o que estamos é ante un as seiras. Seiras, os dous S interpretáronse como un S e aparece documentado desde os textos máis antigos que eu encontrei xa deglutinado, xa eiras. Pero realmente, é dicir, este é un caso non que se debería recuperar, porque o significado parece ser que seiras ven de seara, non? O sea, está emparentado con outra palabra que non ten nada que ver con esta. Despois, hai o caso contrario, non? No caso de agrela, non existe como apelido. Dun derivado de agro, agrela, non existe como apelido. O apelido é grela. É dicir, aférese, o A inicial considerouse como artigo. Isto tamén pasa na lingua común, no galego a forma do galego era obispo. O inicial considerouse artigo e quedou nos bispo. Pero, é dicir, foi tamén unha deglutinación, e pasa con moita frecuencia. A Academia, que elaborou un avance dun dicionario de apelidos que están redactando, e dá todas as solucións, aglutinado, deglutinado, non dá unha solución. Bueno, e vou a outro caso, que é o uso da preposición de. A preposición de ten que ir con minúsculo. Esta é unha cuestión, e, bueno, eu tomei no da ortografía española, non? Porque na galega non está isto especificado así. E creo que seguen ao pé da letra, na Academia Galega seguen ao pé da letra esta norma que é do español, non? Se queredes consultar, está na ortografía do español.
vai a preposición de vai con minúscula, non? E no caso galego, aínda que vai a contrata, non? Co artigo igual minúscula, é dicir, da fonte, xa, da minúscula. Con todo eso, unha advertencia, non? Se é inicio de texto, non hai excepcións. En inicio de texto é mayúscula. Ben, eu invito-vos a que miredes as rotulacións das rúas de Verín. Están todas con minúscula. Bueno, eso veu dunha metedura de pata das academias. Porque houve unha serie de consultas, tanto a Academia Galega como a Española, e non resolveron eso adecuadamente, non? Pero a letra inicial, na palabra primeira, a letra ten que ir con mayúscula e non hai ningún tipo de excepcións, ningún tipo. E no caso, leevos unha cita, non, del diario digital, dun diario digital, con respecto ás eleccións vascas, o candidato do PP chamábase de Andrés. Bueno, el PP de la mano de Andrés, ese D ten que ir con mayúscula, porque vai precedido dunha preposición. É dicir, é un caso curioso. E outro caso curioso é cando vai precedido de señor. É dicir, o señor da fonte. Ese da xa ten que ir con mayúscula. É un caso que compre prestar atención. Bueno, e outra cuestión é o dos acentos. No caso dos nosos apelidos, e aquí sí que fixo moito dano, porque terxiversou e, sobre todo, desapareceron. Poño os exemplos. O caso de quintas e quintas, no momento que se quite non se poña til, esos pasan todos a quintas. De casas a casas non se pon un acento, os casás desaparecen. Os de abella a abella, é dicir, aquí houve unha perda de apelidos moi grande, non? Por non poñer til. Está pasando, se reparades nos censos electorais, pasa igual. Sobre todo nun idioma como o catalán, que hai moitos apelidos terminados en sílaba, son agudos, terminados en vogal, como Xiró, Solé, Milá, pois aparecen, bueno, aquí na mesa de Ábedes, o Solé de Queirogás aparece como Sole, non? Quero dicir que isto, aínda hoxe non se toman as medidas adecuadas. Pero houve moitos máis casos, non? Ademais deses de quintas e quintás, casas, casás, abella, non? Abellás, bouzos, bouzós, que se perderon. Temos casos como o de Novoa, non? Por Nova, a forma etimolóxica, Nova, por tanto non podemos, non? Eso probablemente foi por non poñer acentos, non? E logo hai un caso tamén curioso, o único topónimo que hai en Galicia, Taibó, o apelido é Taibo. O sea, é moi curioso, non? Hai un topónimo único que está no Concello de Sada, que é Taibó, pero os apelidos son todos Taibo. Sucede con a forma galega Insua, que se lle poñou Insúa, que se lle puxo o til Insúa. Hai quen interpreta iso como que se cruzou con apelidos vascos, non? Mas no caso de Dávila, non? Que iso probablemente é un castellanismo, pasou a Dávila, bueno, os Dávila non son de Ávila, non? Son Dávila. Bueno, un caso un pouco xa máis problemático é o de Míguez e Míguez, non? Ferrín é un dos obsesionados con Míguez, non? Claro, porque de Miguel, como perdo el intervocálico, Salmíguez, non? Salmíguez. O que pasa que tamén pudo haber por influxo dos outros, o acento retrotraerse a sílaba anterior, é dicir, igual, non, Ferrín defende con toda a vitalidade o de Míguez, pero pode que teña razón solamente en parte, non? Logo, o que respecta, xa para rematar esta cuestión ortográfica, o que respecta a B, V, non? E H, non H, o caso de Vieites debe ser o 90% dos apelidos Vieites están con V, son un derivado de Vieito, non? Tiñen que estar con V, bueno, están con V. O caso de Vello, sabedes que están todos con B. Prácticamente Vello con V,
aí o escriba o que interpretou como vello foi outra cousa. Está claro, non? Se iba cando lle din, como se chama? Interpretou vello en castelán, non en galego, non? E por eso están todos con B. E o caso de Hermida con H non lle corresponde, non? E o caso de Dreira, que debería levar H, e en moitos casos non o leva, non? Paso á fonética. Comentarvos que, en primeiro lugar, tivemos dous apelidos Besteiro, un procedente do latín balistra, non? Que tiña un correspondente en castellano ballestero, e outro derivado de Vesta, non? E a nivel oral había diferencia porque o Besteiro derivado de balistra era con E aberto, non? Era Besteiro, non? Pero sabedes que iso no galego é un sílaba átona, non ten prácticamente rendemento, non? Ben, pois o curioso, non, bueno, estas evidentemente neutralizáronse, non, en galego neutralizáronse, pero hai documentos do século XIII que xa aparece no mesmo documento Besteiro e Ballestero, o sea, traducido. Claro, aquí traducironse os besteiros, traducironse a Ballestero, fose cal fose a súa orixe, porque non había distintivo e perderíase moito, non? E tamén botando mando un topónimo da comarca que ten un grande rendemento como apelido é Toro, non? Toro é con O pechado, non? Non chega, non? Pois toda a miña profesión no instituto dicindo que Toro é pechado, teño que seguir. E gano apostas, E gano apostas. Non hai máis. Colledes unha persoa que teñas de confianza, de Toro, de Camba, de Trezo, de Ceredelo, poñédela a pronunciar seguidamente Toro, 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 e sale Toro, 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 non sale Toro, Toro, Toro. Non sale Toro, Toro, Toro. É a mellor maneira de cerciorarse de que é pechado. É dicir, é pechado. Vos tedes que ter en conta que en Monterrey a distancia entre o aberto e o pechado é pequena, moito máis pequena que a que teño eu, moitísimo máis pequena. E, portanto, a veces é cuestión de non, digamos, esforzarse por pronunciar o Toro que debe ser pechado. Vou vos contar dun xeito anecdótico falarvos dun grupo de nomes propios de muller que eu reducín a bisílabos graves terminados en A e que a sílaba tónica tamén está nucleada por un A, porque teñen suscitado moito interés porque evidentemente son moi sonoros, non? Collemos como modelo Alba, evidentemente, bueno, porque Alba sérvenos para antropónimo, para topónimo e para o léxico común, non? Cobre os tres mundos, non? Bueno, este grupo de nomes, que vos leo algúns, pero hai moitos, non? Como Alba, Claudia, Branca, Ana, Aira, Aya, Áurea, Gaia, Gaila, Maya, Laura, Lara, Sara, Clara, Tania, Dalia, Dana, Sandra, Ada, Zairas, Yaiza, Naira, Naya, Anxa, Avia, Viana, Saiza, Xana, Sandra, Cala, etc. En primeiro lugar, repetirvos que son moi sonoros, porque evidentemente non, aquí hai unha aliteración, é dicir, hai unha repetición da vogal A, que é a vogal central de abertura máxima, por tanto, son nomes moi sonoros, non? Pero teñen suscitado interés desde a gramática e desde a crítica literaria. E desde a gramática, por exemplo, non? Ana Isabel Bollón Agrelo di que se trata dun reforzo dunha hipercaracterización do xénero, é dicir, o xénero, non, neste caso, ben claro, feminino, porque claro, o A é o morfema feminino, por eso se deduce que hai unha hipercaracterización do xénero. Isto é como non, como un reforzo. Isto, no caso do galego, pasa tamén en moitas ocasións co que lle chamamos metafonía nominal, non? É dicir, o caso de avó non é masculino porque só lo termina en O, senón porque ademais se pecha o O. En portugués, non? Funciona avó, avó, non? Nos, no noso caso, no feminino, temos aboa, abrimos o A e mantemos un morfema. É dicir, aí volve a haber unha hipercaracterización de xénero, é dicir, dúas marcas de xénero. Aquí tamén se fala de algo parecido.
No caso dos críticos literarios, tiñemos que facer así como un título, non? Da literación ao fonosimbolismo. A literación é evidente, non? E a interpretación literaria que se fai é como un recurso, non? Fonosimbólico, é dicir, o A, non? Convértese en símbolo, entón temos que ir ao código símbolo da literatura galega. É dicir, isto que vos digo só serve para a literatura galega porque foron estudos específicos da literatura galega. Na literatura galega, o A, o E e o I simbolizan o mundo, os valores positivos, e o O e o U, os negativos. Non nos fan fallas aos consonantes, pero tamén hai, non o mesmo estudio para os sons consonánticos. Entón, neste caso, estes nomes, non? O positivo e, evidentemente, non? No caso da literatura galega, a xustiza, non? Porque é un dos temas máis recurrentes, non? Pois simbolizaría a xustiza, a paz, non? A concordia, o amor, etc. E, polo contrario, o O e o U simbolizarían, especialmente na literatura galega, é o medo, pero tamén sería a injustiza e a soedade tamén. Levos uns versos de Uxío Novoneira. Na literatura galega, isto fixos a propósito da literatura galega porque Uxío Novoneira utilizou sistemáticamente o recurso fonosimbólico. Di así: o lobo, os ollos, o lombo do lobo, baixa o lobo polo ollo do bosco, como un sono. Vedes a repetición prácticamente sistemática do O para indicar o medo e a soidade do home na serra, non? No medio da serra do Caurel, que era un deles, non? E se inspiraba e poñía tal. Bueno, dúas cousiñas para rematar este apartado. E hai unha cousa que me chamou moita atención, non é referido á fonética, non ten que ver cos nomes. As pequenas inflamacións da boca e as aftas, aquí en Monterrey chamámoslle botas, unha bota. Pero en Bergantiños chamámoslle bochas e bozas. O sea que estamos repetindo, variando un fonema. Bota, bocha, boza. Este tipo de cousas, así fonéticas que pasan, bueno, tamén, por exemplo, pasa con baby, bambino, bebé. É dicir, por que pasa iso? É dicir, a lingüística ata agora non deu explicado a que se deben, é dicir, case sempre se acudiu a onomatopea, non? É dicir, bueno, non, nestes casos non hai onomatopeia, non hai onomatopeia posible, non? Bueno, remato cos hipocorísticos, non? Que tamén son curiosismos, a maior parte dos hipocorísticos, non? Dos nomes familiares, levan o fonema che, non? Un africado que é o fonema menos usado en galego e en español. É que moi curioso. Pero fixados, charo, chelo, mucha, chucha, urichu, carmucha, chani, chano, moncho, chucho, pancho, cholo, nacho, che. É unha cousa que ten suscitado moito interés, pero claro, máis alá do interese e de salientar este feito que é curiosísimo, non? Porque é un fonema moi pouquiño usado, non? Falando de hipocorísticos, hai unha cousa, un par de cousas, non? Bueno, unha é que Sonia é un hipocorístico ruso de Sofía. Franco non o sabía, non o deixaría poñer. Pero é curiosísimo que a Sonia é un hipocorístico ruso de Sofía. Aquí chegou desligado, e, por lo tanto, chegou como Sonia e funcionou como un nome, pero é un hipocorístico. E con respecto a Sabela, hai filólogos, entre eles, por exemplo, Ferrín, que din que se trata dun italianismo, dun nome, é dicir, que é a adaptación do italiano Isabella ao galego, non? Coa férese do I inicial. E non se trata, penso que teñen razón, o sea, que Isabella é un italianismo e non ven a través dun hipocorístico, non? Bueno, xa que toco nomes de muller, pois o caso da Antía é outro curioso, non? Por o padre Seijas puxo Antía como feminino de Antón. Nun libriño que sacara, puxo Antía como... Antía non ten nada que ver con Antón. Antía ven do grego
e significa flor. O sea que ninguna relación. É dicir, aquí non hai nada de nada, é dicir, ninguna relación. Ben, para rematar este apartado, queríamos falar algo das etimoloxías, en primeiro lugar, de que o que sucede coas linguas romances, non, porque nós conocemos o latín, eso non sucede coas outras linguas do mundo, non? Salvo o grego, as outras linguas do mundo, ou as linguas xermánicas non teñen unha lingua, decir, nin as eslavas, decir, nós temos o noso, digamos, pai ou nai, como lle queiramos chamar, que o coñecemos e tal. Ben, ese fai de nós, se cadra, suscita en nós un interese desmesurado, ás veces, pola etimoloxía. Ben, en todo caso, comentarvos algunha cuestión. Por exemplo, a palabra coronel, podemos dicir que ven do italiano colonelo. Pero esa é unha verdade a medias, porque iso ven a través do francés, que é o que, as palabras terminadas en el son case todas do francés, provenzal e catalán. Veo a través do francés, senón non explicamos. Ou bar, a palabra bar é grego, pero nos cheganos a través do mundo anglosaxón. Oxe, non tería outra explicación. Bar ven de barra, de barra, pero hoxe explícase a través do mundo anglosaxón, ainda que a palabra sexa grega. Logo, falando de etimoloxía, facermos unha referencia ao caso de Jacobus, esta palabra confundiuse probablemente en Italia, e logo estendeuse ás demais linguas románicas o B co M, as dúas bilabiais. Entón, aí apareceu o Giacomo, o Giacomo é unha interpretación, digamos, da bilabial como nasal, e iso deu lugar a que aparecera, a máis de Xacobe, tal, e apareceu Giacomo, porque Giacomo sí que ten importancia aquí na península, porque dá lugar ao Xaume, Xaime, e evidente, é o apelido, Xacome, e tal. Bueno, tamén falando das etimoloxías, o mesmo, o parecido, o de coronel, é o noso alfabeto. Pois en calquera sitio que consultedes, o noso alfabeto é latino. O noso alfabeto é fenicio. É dicir, de fenicio, os romanos adaptaron e ampliaron. O mesmo que nos fixemos do romano, do latino. Collemos o alfabeto, ampliámoslo, adaptámoslo ás nosas necesidades. Penso que se debe ter en conta a orixe do fenicio, porque ademais hai outra cuestión por aí interesante, que é o Imperio Grego. Culturalmente, onde estaba Grecia nese momento, como Roma non quixo saber nada. De feito, hai estudos moi detallados de que as letras que tuvo coller doutros idiomas, coller unas duns dialectos do grego, da montaña, de algunhas abadías ou de monxes, pero non do grego clásico, non quixo, do grego que estaba en auxe, non quixeron saber nada. É dicir, foi unha cuestión tamén curiosa, Bueno, e tamén aí no libro a veces vedes que nos sétimos empezamos iraniano, que salta o hebreo, o arameo, sabes o grego, o latín, e logo romances. Evidentemente, en estudos moi detallados pódense fazer eso, pero tampouco ten moito sentido, porque, claro, hai un montón de apelidos que veñen a través da Biblia fixeron ese percorrido, de Oriente Medio, pasaron ao hebreo, ao arameo, logo ao grego, do grego ao latín, e logo aos romances. Ben, outra cuestión que vai en dúas direccións. Podemos ter un significante, o que chamamos palabras homógrafas ou homónimas, que procede de 2 ou 3 étimos diferentes. Comento-vos o caso do río Mao. O río Mao, que temos na provincia de Ourense e Lugo, procede dunha forma paleoindoeuropea que era humano,
humano sen H, que significaba corrente de auga. Temos uns isto moi documentado, e ademais con outros alicientes. Temos unha cita dun documento que nos di in fluminem humano. In fluminem humano. Un século posterior temos unha xa in ribo humano. In ribo humano. Fixados ben que o cambio de fluminem, que era do latín clásico, o ribo, que era do latín vulgar, que é o que nos dá o noso río, non? Fluminem, sabedes que só existe como xentilicio de Río de Xaneiro, non? Ben, e o Mao tamén deglutinouse o, considerouse artigo e quedou Río Mao. Despois temos, estas son hipóteses, porque estas cuestións sobre estes topónimos estánse cambiando moitas cousas, non? Outro Mao que ven do latín magno, que se simplificou moi pronto, mano cae, non? O N intervocálico é do Mao. E por último, o Mao que procede malo, que tamén, non? Mao. Bueno, os tres se escriben e pronuncian igual, pero a orixe é diferente, non? E iso pasa tamén, como sabedes, cos mos. Os mos de Pontevedra veñen do latín molas, os mos de Lugo das Galiñas ven dun nome, bueno, máis ven dun apelido de Malones, e que non teñen nada que ver. E un par de cousas máis. O illote este do Mediterráneo, coñecido como perejil, ven dun nome e dun apelido, dun señor que se chama Perejil, que se pronunciou xunto e logo confundiuse con a planta, non? Bueno, e outro topónimo e apelido tamén aquí da comarca Sandoval, non? Que eu sempre pensei que era galego. Pois, bueno, nin este nin é santo, nin é do Val, nin é galego, é un topónimo andaluz que se orixina nunha expresión moi frecuente na documentación medieval, que eran, bueno, literalmente, saltum novalen. Salto da souto, é dicir, son terras novas, terras que se daban para traballar, non? Para desbrozar e traballar e cavar por primeira vez, non? Eran terras a monte que se daban. E aparece moi repetido ese caso, non? Pois, tanto, Sandoval é dun saltum novalen, non? É dicir, terra nova. O último apelido que incorporei, que tamén o quero comentar, é Tielas, dun profesor do conservatorio, porque ten moito que ver con o noso Tuelas, non? Claro, son evolucións paralelas, non? Aquí no Val de Monterrey, aquí cerca hai un topónimo as Tuelas, non? E, bueno, este Tielas, como apelido está en plural, pero o río Tiela é un afluente do río Tea, non? Un afluente do Miño. Ademais, no seu curso crea un val, non? Que lle chaman Tiela, o sea, sempre en singular, sempre o río sempre en singular. É un derivado, non? Do río Tea. Tamén, estas son formas indoeuropeas dun tinela, non? Con dobre L, tinela, Tiela, Tiela. Normalmente os filólogos a estes ditongos, non? Como Tielas e Tuelas, ou así, son propios do castellano, non do galego, de ditongos crecentes. Os filólogos teñenlle moitísimos reparos. Para aceptar un topónimo como Tiela hai que dar 20 voltas antes de pasa con Priegue, que me parece que aínda non está, non? Que é unha parroquia do Concello de Nigrán, que aínda non está sancionada oficialmente, non? Ben, pois, similar a Tiela, temos aquí, non? Tuelas, que tamén o Tuela, afluente do río Túa, tamén outra forma do indoeuropeo, e a razón pola que se desparzou, claro, estamos falando, para entendernos, dos tres reinos, non? Intersección, Galicia, Zamora, Portugal. Para chegar aquí, ben puide vir como apelido, non? Ou con un sobrenome. De feito, hai casos, en Carballo, hai o río Antelo, que
está documentado de que o señor veu de Noia, en Noia existe o topónimo Antelo, é o apelido Antelo, veu de Noia a Carballo, fixa a casa ao lado do río, fixa o muiño, entón o río de Antelo, non? O río de Antelo. E este pode ser, o de Tuelas, pode ser outra cousa similar. O que non sei eu é, nin se sabemos exactamente por que van a plural, tanto Tielas como Tuelas. O lógico era que estiveran en singular. Non hai unha razón concreta. Pasou tamén en Muros, non? Muros, no século XVIII, pasou prácticamente de repente a Muros, oficializaron como Muros, pero non sabemos exactamente cales son poden ser os criterios ben semánticos ou do que sexa, a razón que sexa, para poñelos en plural, non? Bueno, para rematar este apartado, comento-vos que as regaliguizacións dos apelidos con Seseo e Geada, porque son os máis significativos, son realmente problemáticos, non? Aquí en Galicia, ata hai un par de anos, creíase que Jato, o apelido Jato, era un caso de Geada sen máis trascendencia, non? Gato pasou, non? Jato, non? Porque o señor chegou, non? Ante o escriba e dixo, como se apelida? Jato. Bueno, pois Jato, non? Escribiu Jato. Isto pasaba así. O que pasa é que modernamente apareceron por León apelidos Jato, que son, digamos, normais, non? É un apelido máis. E en Galicia apareceron Xato. Claro, agora temos un Jato en Galicia que ven de gato e temos un Jato que ven de Xato. E os animaliños non son iguais, un e o outro. E pasa co Seseo, non? Bueno, na toponimia temos un montón de estragos feitos pola Geada e polo Seseo, precisamente por non tomar as medidas de precaución necesarias, non? Porque non é ou a veces o que parece, non? Bueno, cando vos falaba de Tiela e de Tuela, é dicir, esos son derivados diminutivos, e derivados diminutivos tamén son os que se fan en on, tipo de Deza, dezón, dozón, non? E houve un cambio, e de Avia, avión. Son avión e dozón, son diminutivos. Son tamén afluentes, un do Avia e outro do Deza. En España temos o Arlanza, Arlanzón, é igual, Arlanzón é un diminutivo de Arlanza. Bueno, e no caso contrario que vos poñía, pode ser o caso de Anllóns e Añón, sobre todo por falar de aquí de Verín, o caso de Portomeñe e de Menge. Do antropónimo Manilius, que pasou a Manilius, ven Menge, pero non, cando isto evoluciona moito, no caso de Portomeñe, ese Menge converteuse en Meñe. Mentres que o Menge, que non está unido a ninguna outra palabra, mantivos así. Ter en conta que iso é o que nos pasa con unlla e uña, é o mesmo, non? Ten en conta que na ría de Arousa hai unha subzona que cando o pronome lle vai posposto o verbo terminado en nasal, é dicir, sonlle vos, pronuncia, eso palatalizou, soñe vos, soñe os meus amigos, soñe vos, non? É unha cousa curiosa, non? Bueno, agora remato pronto. Clasificación polos estratos, non? Bueno, isto quería volo comentar porque a filoloxía galega é unha privilexiada nos estudios das palabras indoeuropeas, non? Logo iremos vendo, non? O indoeuropeo, vou vos ler unhas palabras
de Antón Santamarina, que di así, non? Falando de que no primeiro terzo do século XIX os filólogos descubriron que había unha regularidade nas correspondencias morfolóxicas e fonéticas entre varias linguas que formaban unha familia: latín, grego, sánscrito, persantigo, xermánico. É dicir, foi todo o que, digamos, do indoeuropeo é unha lingua reconstruída. Bueno, reconstruída parcialmente. Non ten, bueno, dentro desas linguas hai que citar o bengalí, que sabedes que é o idioma que se fala en Bangladesh e nunha rexión da India, que ten un torno a 100 millóns de usuarios. Bueno, aí as cantidades son sempre elevadísimas, non? Porque está relacionado coa lingua do ron, non? Coa lingua dos xitanos, non? Aquí que logo falaremos, non? Ben, e no ano 64 un filólogo alemán publica un estudo sobre hidronimia europea baseado sobre todo no substrato indoeuropeo, non? E claro, aí debo descubrir que, por exemplo, tan é a mesma raíz, non? É a raíz común patámesis, patambre, patameiga, tamuxe, támega, etc. E que, por exemplo, Arno, Arnoia e Aragón tamén son irmáns. Isto suscitou moitísimo interés e houve un filólogo galego, Edelmiro Vascuas, que era profesor de grego, dedicou toda a súa vida e publicou 3 volumes. Temos uns estudios maravillosos de a hidronimia europea, non? A importancia que ten no noso país, non? Porque nós, claro, como temos moitos ríos, pois a hidronimia é importantísima, non? Topónimos indoeuropeos, por citarvos algún: Gándara, Toro, Garza, Orro, etc. Non? Falamos en torno aos 5.000, 3.000 anos antes de Cristo. Pasamos á Península Ibérica. Antes da chegada do latín, temos por un lado o vasco, por outro, entre interrogantes, o ibérico, non sabemos moi ben que é o ibérico, e o celta, non? O vasco e celta son idiomas do norte, non? Basicamente, do norte da península. E co ibérico, son palabras que aparecen na Península Ibérica. Hai algúns casos que sí, que son do Ligur, que sí que tense descifrado e estudado o Ligur, pero moitos casos sempre, é dicir, se considera ibérico porque é unha palabra propia da Península Ibérica que non se encontra noutros lugares e, por tanto, pois vai a ese caixón. Pero a nivel de idiomático non sabemos nada de se había un idioma ou había 20 idiomas e tal. E tamén aquí hai que ter cuidado porque hai filólogos que fan tabo a raza e chaman ibérico, o vasco, o celta. É dicir, ibérico é todo o que hai na Península Ibérica antes da chegada do latín. Bueno, celta, que no caso tamén de Galicia deixou moitos topónimos como Bergantiños, Céltigos, Oimbra, Barco, Cambre, Tordoia, Sísamo, Sésamo, Seabra, Nantes, Nantón. Do latín, chegou o latín, se antes vos dicía, nós somos privilexiados porque conocemos moi ben o latín, e do latín temos outeiro, xestoso, alegre, pez, alén, nogueira, o gando, o campo, pan, perdiz, etc. E logo, como superestrato, temos o xermánico, importantísimo pos apelidos. A este sí que aquí temos un déficit de estudos. Eu creo que teñemos que ter estudos moito máis completos e tal, porque aquí además agora xogan, uns falan de xermánico, outros falan dos suevos, outros... É dicir, eu creo que faltan estudos para non só lingüísticos, tamén culturais da impronta que nos deixaron, é dicir, da impronta cultural que nos deixaron os povos xermánicos. Bueno, apelidos xermánicos: Fernández, Aldao, Bamonde, Ascariz, Rodríguez, etc. Bueno, e estamos falando en torno ao século V xa da nosa era. E algúns vieron do árabe a través do español,
como, digamos, na actualidade podemos mencionar porque aparecen xa, non? Como Mahomet ou Ben Mahomet, Ben Salem, pero digamos de corte tradicional como Alcaide, Alcántara, Cide, Ceide, e na comarca temos un topónimo árabe que é Marván. E pasamos a linguas de España. Bueno, xa vos decía que eran 10, eu creo que esta é unha cuestión que temos que darlle publicidade, que ten que formar parte da nosa cultura normal, e se seguimos un criterio que se dicía na escola, non? De oriente a occidente, de norte a sur, saen estas. O primeiro, catalán. Hoxe está moi en debate se hai un ou tres, non? Polo tema dos estatutos balear e valenciano, que din que o idioma balear é balear e o valenciano é valenciano. Bueno, pois filolóxicamente non hai nada que certifique esa división. Na filoloxía catalana sempre houve un catalán con 3 dialectos, non? O dialecto balear, o dialecto valenciano e o dialecto catalán, e non máis. Número de apelidos vascos que temos en Verín en torno ao 10%, que é importante. Bueno, cito vos algúns, como Aresté, como Solé, que mencionei antes, Soler, Esteve, Tous, Vallés, Triai, Mas, Togores, bueno, Borrell, Pons, Pullo, bueno, moitos, non? O aranés. Outra das linguas tamén falada no norte, en unha pequena comarca do Pirineo, que, bueno, a característica que se fala moito desta comarca é porque é a zona de España onde máis idiomas se falan, non? Porque se fala francés, aranés, catalán e español. Non teño registrado ningún apelido do aranés. En canto ao aragonés, difícil de precisar porque moitos son apelidos franceses que veñen a través do aragonés, pero non son aragoneses, e outros coinciden co catalán. Dicirvos que filolóxicamente en Aragón están redactando as normas ortográficas e morfolóxicas, están elaborando o dicionario e a gramática do Aragón. Para min é unha felicidade, e digo isto por cousas que oín algún filólogo catalán, non? Que parece ser que o aragonés redacta unhas normas ortográficas e morfolóxicas é un ataque ao catalán. Bueno, problemas deles, non? E seguinte, vasco. Tamén ten unha aportación en torno ao 2%, bueno, o do aragonés non me lo dixen porque é insignificante, non? En todo caso, aquí hai un apelido, o apelido Taguenca, en Verín, que pode vir a través do aragonés ou a través do aragonés. Bueno, no vasco son moi frecuentes, moi fáciles moitos deles, de percibir, de distinguir. Temos Aguirre, Alberdi, Añibarro, Arregui, Larrayoz, Albizo, Berrio, Ayala, Bengoa, Bermeo, Berride, Elorza, Zabala, Zaranza, Zordalla, bueno, Zubiaga, etc. Pasamos ao astur leonés. Realmente o idioma é o leonés, non? O asturiano é o leonés do norte, pero o leonés ocupa máis territorios, como sabedes, entre eles unha pequena illa en territorio portugués no entorno de Mirandela, non? Aquí sí que temos apelidos auténticos asturianos, como Ardavín, Uría, Solís, Astorga, Caso, Pascual, Pidal, Señal, Cerrigón, Cobián, Merodio, Noreña, Osorio, con 2 S ou con S, Morán, unha das hipóteses. Morán está vinculado ao Camiño de Santiago e normalmente póñeno como estranxeiro, non? Pero en Asturias hai topónimo Morán, non? E probablemente puido vir, non? Por un camiñante que fixo, unha persoa que fixo o Camiño de Santiago, ou porque é originario dali, non?
Bueno, outra lingua é o galego, que xa salto, porque logo ao final falamos un pouco de porcentaxes de de apelidos que son auténticos galegos e de outras influencias. Paso ao portugués, é o idioma que aquí na comarca destes que estamos falando, é importantísimo e sobre todo é sorprendente como se conservan as grafías portuguesas. Eu leo os apelidos que teñen todas grafía portugués. Por exemplo, Amorín, terminado en M, Adán, Barán, Piñeiro, Pires, Prezado, Dos Anxos, Cañizares, Cañoto, Camiño, Carballal, bueno, con grafía portuguesa. E logo hai outros moitos que xa foron adaptados que non teñen grafía portuguesa, xa a grafía foi adaptada. No castelán, a razón de que falo aquí do portugués é que hai, como sabedes, unhas localidades no sur de Zamora, nunha localidade que se chama Calabor, e logo despois en Cáceres pois hai un caso de Alcántara, Ferreira de Alcántara, Valença de Alcántara e tamén de Olivenza. Aí no medio dese territorio hai 3 localidades que son Trebello, Ellas, Valverde, que coñeces así como a lingua dos 3 lugares, que se fala galego. Bueno, iso é, non vos imaginades a bibliografía que se publicou nos últimos anos da lingua destes 3 povos que fan fronteira, por eso se conservou, fan fronteira con Portugal, por eso non se conservaría, evidentemente, e aquí tamén hai disputas entre os galegos e o portugués, pero foi unha colonización de galegos nesas terras, polo tanto, non ofrece dúbidas, non só lingüísticamente, senón históricamente, de que foi un grupo de galegos e galegas que se asentaron aí e que a lingua se conservou. Bueno, paso ao castelán. Do castelán o que hai que dicir que, claro, hai moitos apelidos podíamos dicir, o 40% dos apelidos nosos son casteláns, bueno, pero iso queda reducido a mitad. 20% son comuns, é dicir, Pérez é igual en galego que en castelán igual que en galego, e non podemos dicir e tal, non? Un problema podía presentar Fernández, porque en español era Hernández, pero Fernández tamén en español, é unha solución máis tardía. Pero, por eso, non, 20% comuns, e o 20% propios do castelán, non? E cito-vos tamén algúns, como Muñoz, Muñiz, bueno, de Muñoz, porque en galego non temos este sufixo oz, non? Muñiz, Ortiz, Ángel, Amaya, tal. E de xente de Verín, Cejudo, non? Trueba, Trujillo, Chamorro, Chillón, Herrero, Mancilla, Encinas, Escarda, Piñaranda, Padilla, Palomanes, Reguilón, Zorrilla, Zarzuelo, que son apelidos casteláns que se encontran en Verín. Pasamos a África, a Ceuta e Melilla, e aí conócese internacionalmente cunha palabra inglesa, o tamasai. Os portugueses domesticaron e chamanlle tamasigue, bueno, é supoño, unha variante do bereber que se fala, parece que, sobre todo, non en Melilla, parece que en Ceuta menos. Non teño ningún tipo de... pode haber apelidos árabes que poidaron entrar, pero non teño nunha documentación. Bueno, e por último, esta é a 10ª, o romanó, non? E a lingua do ron, dos caló, dos calé, dos xitáns, xitanos, ciganos, moinantes e tal. Dicíamos que está emparentado co bengalí, de que a palabra xitano ou xitán veña de Exito non pode confundirnos en que a lingua non ven dai. A lingua ven do territorio hindú, con mesturas de moitas outras, pero non é árabe, sí, que lle chaman, parece, explican, os filólogos explican que xitano pode vir de Exito, pero a lingua
é unha lingua claramente de oriental. Hai un apelido, Mangue, que se di que pode proceder do romano. Non? Bueno, e remato falándovos dos 10 primeiros apelidos. Temos en Galicia o número 1 Rodríguez, en España García e en Berín Rodríguez. O segundo en Galicia Fernández, en España Fernández, en Berín Fernández. O número 3 González en Galicia, González en España, González en Berín. Número 4 López en Galicia, López en España e Pérez en Berín. García, no número 5 en Galicia, Martínez, non? Porque, advirto-vos, aparecen nos 10 primeiros apelidos de España, aparece Martínez e Martín, que é unha cousa moi curiosa, non? Bueno, eu ao principio pensei se trataría dun erro, pero parece que non, que é así. Bueno, quinto, García en Galicia, Martínez en España e García en Berín. 6, Pérez en Galicia, Rodríguez en España e Álvarez en Berín. 7, Martínez, sería unha forma española, e as formas galegas, Martins, Martís, en número 7, en Galicia, Sánchez en España e Martins, Martínez, Martís en Berín. Número 8, Vázquez en Galicia, Pérez en España e Salgado en Berín. Este é o único apelido que, con respecto aos 10 de Galicia, entra nos 10 primeiros. Non? De número 8, en Berín, Salgado. Do número 9 temos en Galicia Álvarez, en España Martín e en Berín López. E rematamos con en Galicia Gómez, en España Gómez, en Berín Gómez. Tamén casualidade. Bueno, moitas grazas. Se queredes facer alguna pregunta. Sí, Cancio hai por Galicia e por España. Sí. Sí. Tiña preparado lervos un soneto feito por un poeta galego con topónimos esdrúxulos. É unha cuestión que vou ler, porque vale a pena. Soa a chino, Xa veredes que descoñecidos resultan os topónimos. Bueno, é de Pepe Cácamo, Xosé María Álvarez Cácamo, que tamén é da xeración dos 80, como Luisa Villalta, non? Bueno, o soneto está composto de acordo ás normas da Escola Castelá, porque, claro, como cada verso leva 4 esdrúxulos, son, no caso do castelán, computas unha sílaba menos e os versos saen en decasílabos, non? Como é o patrón. Ademais de ter rima e incluso sonetos ou os tercetos encadados, ten a primeira letra, forma un acróstico, non? Un soneto de amor, forma ese acróstico. Di así: Úbeda, Brántega, Cícere, Nétoma, Nóitegos, Lácere, Prógalo, Mántaras, Sálvora, Cáparos, Mótega, Pántaras, Outra, Bréixome, Páramos, Entoma. Nóutigos, Cádavo, Líncora, Bertoa, Ézaro, Bóveda, Córgomo, Názara, Tállara, Céltigos, Férveda, Lázara, Outra, Pígara, Cádevas, Bértola,
Dádivas, Pértega, Cótaro, Sísamo, Édramo, Sárdoma, Gándara, Sésamo, Ábedes, Trástigos, Lóngara, Guísamo, Mórdomo, Támoga, Córcores, Sábade, Órrea, Báxeres, Érmora, Méixamo, Rétede, Frádega, Louzara, Rábade. Difícil isto, difícil construir isto. Bueno, eu para facer un verso dos esdrúxulos deberín manexei 220 topónimos, que xuntei 4 pelados, non? Támega, Félvoras, Ábedes, Lázaro. Lázaro é un topónimo urbano, non? Bueno, quería vos comentar unha palabra, cáparos, que é do léxico común. Aquí, bueno, como topónimo, é unha aldea do Concello, bueno, da parroquia de Rus, do Concello de Carballo, pero como léxico común é a filla do corzo. Os corzos, os corciños pequenos, coñécense con este nome de cáparos. E temos unha documentación do padre Beito que di que el prefire a carne de, e cita literalmente, de cáparo e non de cabrito. Non? Di así literalmente. Eu prefiro a carne de cáparo e non de cabrito, é dicir, que debeu funcionar e de que debeu quedar como en desuso esta palabra. Non? Bueno, deixo-vos porque explicar cada un destes de onde pertence, onde están, levaríanos un par de horas. Pero a maioría dos topónimos son topónimos maiores, non? Son topónimos maior e de poboación, non? Hai algúns menores, pero a maioría son topónimos maiores. Parece ser, como ele explicou, que lle gustaba, empezou a anotar, e cando viu que tiña suficientes, pois construiu este soneto que ele chamalle Cántico dos topónimos esdrúxulos, que presentou nunhas xornadas de onomástica no ano 2010. Bueno, moitas gracias e deixo-vos.